Hola, pero tú sabes que o Entroido ves así sin disfrazar. Deixeino na casa. Pois espera un momentiño que esto arreglámoslo dentro dun momento. 1, 2, 3, 4, Agora sí. Ahora estás moi guapa, ahora sí que estás disfrazada de Entroido. Agora sí, non, hai que nos vou ao pucho. Que nos vou a pucho. Eu creo que temos que ir a dar unha volta por aquí, Eso, por mira, Vilaverde. Exactamente. Vemos os 4 Entroidos que hai, porque este ano hai moi pouquiños. Parece que hai poucos entroidos. Mira para aquí os entroidos que hai. Están os máis guapos do pueblo. Ese é o principal. Que os outros os feos están escondidos. E logo este pequeniño que levamos aquí? Este é o máis pequeno, que ten 4 meses. Ai, ten 4 mesiños. Sí. E que tal se porta? Moi bien. Estou vendo eu por aquí que temos ata banda sonora. Elvis, non me escapes. Pois andamos moi ben. Oiche, dalle a volta, dalle a volta. A guitarra xa tuvo mellor vida. Pero, oiche, esta guitarrilla quitou a miña familia da fame. Gustan máis gafas. Bueno, as gafas podo venderche se pagas ben. Isto é todo oferta-demanda. Hai que sacar unha foto para o recordo, Sempre fomos moi unidos no tema do Entroido. Nós temos a tradición de moitos anos atrás. Que pasa? Que antes levábamolo en carro, con vacas ou con bois. Ahora eso xa non existe. Entonces o que o levamos é nun tractor. Bailache Carolina, baile, sí señor, dime con que bailache, baile con meu amor. Sobre as 4 da tarde